Este ano dedícase o Día das Letras Galegas a Xera Arias, unha autora que se dedicou sobre todo á poesía, pero tamén foi editora, traductora e profesora. O gusto por escribir veulle de ben nova. Como podemos ver, neste libro non te amola. É a súa única obra narrativa que foi editada por Galaxia este mesmo ano. Este libro escribiuno con tan só 30 anos. E que mellor que a piques de celebrar as letras galegas, pois que leamos un trociño do libro. Só un trociño, Bueno, é este o libro. E bueno. Agora na primavera fixen 9 anos. Son moitos para non procurar nada de proveito na vida. Así que vou escribir un libro. Tamén, a verdade é que non sei moito se serve para algo. Se facer un libro é facer algo de proveito, pero algo a valer, que aquí na miña casa os estantes rozan os teitos do cuarto e non teñen máis que libros. Mercan dos meus pais, e neles lemos toda a familia. En fin, lemos algúns. Meu irmão pequeno, Marcos, máis ben pintos, que aínda non sabe ler nin escribir. E logo a mamá berrando pola casa que onde se debuxa é nos cadernos. Mais el colleulle afección a pintar de cores as páxinas impresas dos libros, máis os grosos do cuarto. Pois, digo eu, para iso tamén serven os libros, para facerlles maragatos de cores. Despois ven onda ti e diche con todo murro. No seu idioma particular, é claro. Ki bien o ibu, traducido, escribín un libro e trae nas mans un deses que fan os que se dedican a estudar os nenos. Pedagogos, chámase. Escriben libros para nenos e nenas pequenos, aínda que me parece que máis ben fanos para xogar eles, porque retorcen os contos, contándoche a carapuchiña do revés. Por exemplo, ou fante traballar a ti, e listo. Estás a pique de chegar ao remate e poñerche, ben, agora elixe entre estes 3 finais, ou invéntate un. Eu para iso escribo o libro enteiro. Dame mágoa que tamén ás veces nos queren pequenos para sempre, e parece que cando escriben teimasen en tratar só de causas moi vistas. E non das atopado nada verdadeiro de verás. Tamén, así calquera inventa, non che digo. Marcos pasa as páxinas e amósache todo satisfeito, un maragato de cera verde, e máis adiante outro encarnado, e azul, e marrón, e volta ao verde, e así. Os dous maiores, Xoán e máis eu, lemos bastantes. A nós, os libros, ás veces sérvenos para pelexar, porque non quero que saiba máis que a min, e el non quere que eu saiba máis que a el. E se me di, entón collo o cabalo voador, que ten as saíndolles do ventre. Quero poder contarlo e dicirlle, xa sei que falas de Pegaso. Tamén se eu... E se queres saber máis, colle o libro na biblioteca, e así, que hai varios exemplares. Bueno, xa está. Feliz Día das Letras Galegas.